Aguas SB patrocina este espacio. Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Hoxe acompáñanos Ángela Rodríguez, secretaria do Estado de Igualdade. Hola Ángela, que tal? Moi ben. Hoxe viñeches a coñecer a Casa de Protección da Muller, non? Como atopaches? Bueno, fixemos unha visita a este centro de emerxencia que hai en Vigo. A verdade é que, bueno, atopeime cunhas instalacións boas, cunhas traballadoras maravillosas que, dende logo, fan unha labor que eu creo que temos que protexer e temos que tamén coidar. Tamén, evidentemente, atopeime con unha sensación triste, non? Que as mulleres que están aí están nunha situación complicada, pero ao mesmo tempo esas casas representan unha porta para sair da violencia, non? Polo tanto, para min o máis importante a conclusión desta visita é a necesidade que temos de protexer o traballo que ali se fai. Precisamos máis casas como esta e precisamos moitos máis recursos para mantelas sen unha sensación pois de precariedade ou de falta de recursos ou de desleixamento, non? Eu penso que é moi importante coidar o que se fai neses lugares, que é dar un espazo seguro para as vítimas de violencia de xénero. O maltrato segue a ser unha lacra social que parece que cantos máis recursos se metan e canto máis se loite contra ela, aínda segue a requerir máis, non? Que é o que se está facendo mal ou que é o que falta por facer? Bueno, coñecíamos esta semana uns datos que eu creo que é relevante poder analizar. Concretamente dicían que para Galicia, bueno, pues estamos falando dun 18% de incremento das denuncias en materia de violencia de xénero. Eu quero trasladar unha mensaxe de tranquilidade. Nos pensamos no goberno que non necesariamente este aumento de denuncias quere dicir máis violencia, senón que quere dicir máis violencia revelada. E isto que quere dicir? Pois que a macroenquisa do Ministerio de Igualdade sinalaba que había moita violencia que non era denunciada porque moitas veces as mulleres non confiaban nas institucións e, polo tanto, se agora vemos como máis mulleres queren dar ese paso de sair da situación de violencia porque confían nas institucións e confían en que as portas de saída son seguras, como esta casa de emerxencia que acabo de visitar, eu penso que esta é unha boa nova, porque quere dicir que máis mulleres son capaces de sair desa situación e temos que acompañalas e estar aí. Creo que o máis importante é que as institucións traslademos esta mensaxe de seguridade. Non sei se antes de chegar ao Ministerio da Secretaría de Estado, pois tiñas pensado que era tan complicado facer política de igualdade neste país? Bueno, unha vez escoitelle contar a un policía que o problema de traballar en violencia de xénero en que nunca había boas novas, non? Porque a única boa nova que habería sería que deixara de haber víctimas e non estamos nesa situación. Aínda que cada vez existen menos asasinadas, a serie histórica no noso país amosa que estamos mellorando e que os datos macros son mellores, cada ano hai menos asasinadas. Eu si creo que nunca temos boas novas en materia de violencia de xénero. Evidentemente temos que traballar con todo o noso esforzo día e noite, porque cada vez que hai unha vítima quere dicir que as institucións chegamos tarde e, polo tanto, temos que mellorar. A nos preocupanos moito que os recursos que lle chegan ás comunidades autónomas sexan utilizados para o que teñen que ser utilizados. Agora mesmo as traballadoras ensinábame un cartaz dunhas festas dun concello do sur de Pontevedra, non direi cal, pero sí que utilizaban os cartos do Pacto do Estado para facer un concerto con DJs. Eu penso que está moi ben facer concertos, pero creo que os cartos que se teñen que utilizar para iso son os cartos de cultura, que os cartos que son para a violencia de xénero e do Pacto do Estado teñen que ser utilizados pois para facer recursos que se sean máis seguros para as mulleres ou, por exemplo, contratar psicólogos infantís que tanta falla fan, ¿no? Como temos visto nos últimos tempos. As baixas por menstruación incapacitante tamén levantaron bochas, non? Non sei se agradabades esta oposición tan forte. Bueno, esta é a resposta que sempre dan os sectores máis reaccionarios a todos os avances das mulleres. Eu creo que o único que está plantexando esta lei do aborto que regula esas incapacidades temporais ante regras e menstruacións dolorosas é unha cousa tan sinxela como que non se pode ir a traballar con dor. Eu creo que o que era particularmente discriminatorio e preocupante era que moitísimas mulleres foran atiborradas de pastillas de ibuprofeno que fora para poder traballar, porque tiñan dores que eran insoportables.
insoportáveis, e creo que temos que dicir que non estamos falando dunha dor de ovarios que se pasa con ibuprofeno, senón que estamos falando de dismenorreas moi dolorosas que, bueno, pois provocan vómitos, cefaleas ou síntomas graves, non? Creo que avanzar neste sentido é seguir avanzando no recoñecemento de dereitos que as mulleres temos que ter no noso país. Creo que é unha boa nova, e aínda que houbo, por suposto, reaccións por outro lado esperables, non? Eu non espero da Igrexa ou da extrema dereita que lles pareza ben que as mulleres teñamos máis dereitos, non? Pero creo que aínda así isto vai a ser lei, vai a suceder, e que amosa unha vez máis que este xa é un país feminista e que o avance do feminismo é imparável. Sen embargo, o feminismo se utilizou tamén para poñer en conta para contrariar leis como a lei trans, ¿no? como en moitos puntos. Que pasou aí? Bueno, eu que son bisexual e feminista, que formo parte do colectivo LGTBI e ademais son feminista, penso que os dereitos das persoas LGTBI forman parte dos dereitos das mulleres tamén. Por qué? Pois porque as mulleres que somos parte do colectivo LGTBI tamén temos dereitos que son, bueno, pois menoscabados de outro xeito. Por exemplo, as mulleres que estamos con outras mulleres, para poder ter fillas, temos que casarnos para poder filiar as nosas fillas no registro civil. Isto é unha discriminación moi grande, porque as parellas de persoas heterosexuais non teñen que estar casadas para poder ser os pais das súas fillas. Estamos falando de que non temos técnicas humanas de reproducción asistida as mulleres lesbianas para poder ser nais na seguridade social. Estamos falando de que a día de hoxe as persoas trans siguen sendo consideradas persoas enfermas, aínda que xa fai tempo que sabemos que non é así, non solamente que non é así, senón que todos os organismos internacionais din que hai que tomar medidas para evitar todos estes elementos patologizantes. Entón, eu o que simplemente quería trasladar é que estamos moi preto do orgullo. O próximo día 28 é o día do orgullo. Confío en que a lei trans nese momento sexa aprobada en segunda volta no Consello de Ministros. Bueno, vai a ser unha boísima noticia para todo o colectivo LGTBI e creo que para todo o país, porque cando España avanzou en dereitos como, por exemplo, o matrimonio igualitario, penso que isto non solamente foi importante para as persoas que formamos parte do colectivo, todo o mundo alegrouse de que no noso país houbera un avance nun dereito tan importante como este, porque estamos falando de dereitos civís. Por lo tanto, eu creo que a lei trans que vai a recoñecer autodeterminación de xénero ou dereitos tan importantes para as mulleres bisexuais e lesbianas como as técnicas humanas de reproducción asistida, creo que unha lei da que todas as persoas, todos os cidadáns van a estar contentos, sexan ou non LGTBI, non? Os dereitos son para o país, iso non quere dicir que todas as persoas teñen que ser beneficiarias desos dereitos. Eu creo que é unha boísima noticia, do mesmo xeito que cando avanzamos en dereitos feministas tamén os homes alegranse deses dereitos. Creo que está ben que as persoas LGTBI por fin se nos recoñezan os dereitos que merecemos. Moitas cuestións das que falas de avances en igualdade de distintos ámbitos parece que se avanzarían tamén con máis educación, non? A educación é o principal problema social. Para min sí. De feito, creo que a día de hoxe que se escoitan esas voces, non, da extrema dereita dicir que a única forma de parar as violacións é con cadea permanente, ou a única forma de parar as violacións é evitar a migración, porque resulta que ahora, según estas señoras de extrema dereita, os únicos homes que violan son os que non son españoles, a pesar de que iso non é o que di as enquisas, non? Que a maior parte dos agresores, por suposto, teñen a nacionalidade no noso país. A maior parte estamos falando de un número aplastante. Eu o que sí creo que evita as violacións é a educación sexual, porque temos que aprender dende pequenos e pequenas que o noso corpo é noso, que tenemos que facer só aquelo que desexamos facer, e a día de hoxe isto non se aprende nas escolas. Eu estudei en Galicia, en Pontevedra, dende logo non tiven esa educación sexual, non? E como a min toda a xente da miña xeración, creo que é importante lembrar que esta educación sexual ten que ser obligatoria. E esta é unha das medidas que leva a próxima Lei de Liberdade Sexual, que tamén está a punto de ser aprobada no Parlamento, e creo que é un avance, como digo, non só para as mulleres, senón para toda a cidadanía. Xa para rematar, quería falar da lei do aborto, non? Que é unha lei que se vai a tentar avanzar, pero que moitas veces non somos conscientes de que pode estar en perigo, o sea, que en países como Estados Unidos se está empezando a cuestionar, non? Por algúns sectores.
Bueno, eu creo que temos unha situación moi paradóxica na que algúns avances das mulleres moitas veces son cuestionados por uns cantos suíces que, aínda que sexan moi poucos, teñen moitísimo poder. E creo que, polo tanto, unha das tarefas máis importantes para o feminismo non solamente seguir facendo leis, non solamente seguir estando nas rúas e seguir estando demandando os nosos dereitos, senón que tamén temos que pensar como remodelar o poder judicial. E creo que esta é unha tarefa que non solamente é unha tarefa democrática, senón que tamén é unha tarefa feminista, porque mentre sigamos tendo xuíces que consideren que as mulleres teñen que amosar que pecharon ou as pernas o suficiente para non ser violadas, por exemplo, ou mentre sigamos tendo xuíces que consideran que o aborto non é un dereito fundamental, pois entón vai a ser moi complicado ese avance sen unha reacción que poña en dúbida os nosos dereitos. Polo tanto, bueno, eu confío plenamente en que no caso de Estados Unidos o movimento feminista que tamén fixo que fora posible ter un presidente como Biden, que fixo que Kamala Harris fora esa primeira vicepresidenta muller racializada, non? Que foi, dende logo, unha boísima noticia para todo o mundo. Bueno, eu creo que van por en riba da mesa as solucións precisas para que siga habendo dereito ao aborto en Estados Unidos, que ademais foi un dos primeiros países en pensar este tipo de dereitos, cun movimento feminista fortísimo nos anos 70 que fixo que bueno, que se inspirou moitísimas cousas, dende logo, no resto do mundo. Pero aquí en España a sociedade está nun momento para aceptar un avance na lei do aborto? Non me cabe ningunha dúbida, sobre todo por unha cuestión fundamental. Os abortos non se poden prohibir. O único que se pode prohibir son os abortos seguros, porque as mulleres sabemos ben que, aínda que estea prohibido abortar, seguímolo a facer. Seguímolo a facer e facíamolo, as nosas nais iban a Londres ou iban a Portugal a abortar, as nosas aboas e tataraboas tomaban o que poideran para unhas ervas ou calquera cousa que servía para abortar tamén. É dicir, que eu creo que as mulleres levamos tendo control dos nosos corpos sempre. Polo tanto, o único que é posible prohibir sería os abortos seguros, pero evidentemente a capacidade de decidir sobre os nosos corpos creo que xa está aquí para quedarse, e máis, temos que avanzar en outros dereitos sexuais e reproductivos, como por exemplo a píldora anticonceptiva masculina, que creo que xa é hora de que exista tamén, e que creo que a cidadanía pensa que son medidas de sentido común. Muy bien, pues moitísimas grazas por acompañarnos e comentar estos últimos... Grazas a vos, moitas grazas.